nun lugar escondido do bosque. Unha pequena cabana tiña luz acesa. Pola chimenea saía fume. Pichí estaba preparando a comida. Pachacón estaba camiñando por Pedra Vixía, cando de súpeto comezou a nevar moitísimo. Pachacón saíu como puido da neve. E petou na porta de Pichí. Estaba a camiñar cando a neve me veu a molar. Non teño onde quedar. Podo pasar? Unha sopa de caldo estou a preparar. Así tamén me podes axudar. Adoezo pola sopa de caldo. Agora mesmo xe neses caldo. Pichí e Pachacón puxéronse a traballar. Estaba a camiñar cando a neve me veu a molar. Non teño onde quedar. Podo pasar? Unha sopa de caldo estou a preparar. Así tamén me podes axudar. A sopa de caldo gústame moito. Toma estas fabas que son un bo froito. Pichí, Pachacón e Pas puxéronse a traballar. Estaba a camiñar cando a neve me veu a molar. Podo pasar? Unha sopa de caldo estou a preparar. Así tamén me podes axudar. Aquí traio un bo ingrediente. Case lle meto dente. Aquela receta chegou ás olideiras de moitos animais de Pedra Vixía. Así chegaron Pichiquiña cunha presa de patacas, con un pouco de unto. E por último, Xuca, a gaiteira de baio, filloas para acompañar e gaita para bailar. A sopa de caldo xa está lista. ¡Que boa festa! E sen contar con ela. Ainda queda o mellor. Mirade que ben cheira. Todos a comer. Un silencio enchiu o comedor. Esta é a mellor sopa de caldo do mundo. Cal é o segredo?